benvidos á primeira xornada do segundo ciclo do proxecto tan ilusionante Descubrindo comarca de Lugo e terras da Ulloa de man de Guido Guía. Hoxe atopámonos en Friol. Bueno, contentísimo e moi agradecido de repetir ciclo. Foi un éxito primeiro, tivemos 127 participantes de promedio en cada unha das 10 xornadas que fixemos nos distintos concellos deste xeodestino. Agora comezamos de novo en Friol, como da primeira vez, que fora un exitazo aquela primeira xornada deste proxecto, pois agora repetimos no segundo outra vez en Friol. Será o sábado 26 de outubro, quedaremos ás 11 da mañá na praza Antón Cebreiro e viremos ata aquí, ata San Paio de Narla. Por eso estamos aquí anunciando este segundo ciclo dende aquí. Xa digo, moi contento, é un proxecto no que está vindo xente de toda Galicia, xente de moitas procedencias, de moitos países, un ambiente moi enriquecedor porque hai multiculturalidade, todas as idades, todo tipo de xente, así que de verdade que é unha ocasión non só para descubrir o patrimonio, a nosa natureza, historia, etc., senón tamén para facer amizades, socializar, tomar un pouco de aire. O dito, moi ilusionado con este novo ciclo. Haberá novidades que iredes vendo, iremoslas anunciando respecto do primeiro ciclo, así que estade atentos e atentas. E, por certo, non esquecerme, para inscribirse, chamade ao 982 23 80 00 ou correo electrónico a info@comarcadelugo.gal. Grazas, como sempre, ao GDR e ao Xeodestino, e nesta ocasión tamén ao Concello de Friol, que é a segunda vez, moi agradecido por esta colaboración. Nada, esperamos vos a todos o sábado 26 de outubro aquí en Friol.